Tras o seu paso por Santiago, Ferrol e A Coruña, a campaña itinerante de concienciación para promover un turismo seguro chegou ata Ribeira. Polo autobús informativo instalado na Avenida do Malecón pasaron numerosos visitantes ao longo de toda a xornada para interesarse polos recursos turísticos de Galicia e as medidas adoptadas para converter a nosa comunidade nun destino seguro. O eixo central da campaña é o Camiño de Santiago, pero tamén os numerosos atractivos paisaxísticos, gastronómicos e culturais que ofrecen as 4 provincias. Tras o seu paso por Ribeira, a unidade móvil recalará na Mariña Lucense para continuar pola Ribeira Sacra e proseguir a ruta por varias localidades costeiras. Esta campaña itinerante dá continuidade á batería de medidas postas en marcha pola Xunta para garantir seguridade e protección aos viaxeiros, traballadores e galegos no actual escenario. Enmárcase no plan de reactivación do sector turístico aprobado o pasado mes de abril, que inclúe accións para promover Galicia como destino seguro, con medidas que axuden a xerar liquidez no tecido empresarial e incentivar o consumo.